Son os xogadores do SD Ribadeo e do Sarria na final infantil da Copa Deputación de Fútbol. O campo da mina da Pontenova acolleu esta emocionante cita que finalmente rematou co triunfo dos ribadenses. Una ilusión inmensa porque es la primera vez que disputamos una final de este calibre. A promoción do fútbol base é o principal obxectivo da Copa Deputación, que se disputou durante a fin de semana na Pontenova a categoría infantil, en Monterroso a categoría cadete e en Mondoñedo a xuvenil. Un encontro organizado pola Federación Galega de Fútbol e financiado pola Deputación de Lugo, na que a formación dos rapaces tamén está en xogo. O competir, o respetar o rival e convivir con os rapaces, que ás veces non son nin amigos nin conocidos, creo que é importantísimo para a formación de persona, e nos aportamos por isto, porque non só pola competición, que tamén en sí é importante, sino tamén pola formación dos rapaces, que creo que é moi importante. O compañerismo, o traballo, o sacrificio, bueno, un pouco todo. Hasta juveniles incluso, eu creo que é máis importante o comportamento que o ganar ou perder. Tampouco hai sosego para os aficionados, os principais aliados dos xogadores que partido tras partido animan sen descanso aos seus equipos. Sempre vamos con ellos a todos os partidos. Nos gusta, nos entretiene e poder estar con ellos. Aquí estamos sufriendo, sufriendo e a ver si al final conseguimos ser campeones. E así foi. O SD Ribadeo fíxose coa victoria na categoría infantil. O SDC Residencia foi o vencedor dos cadetes e o Porto de Burela o equipo gañador na categoría xuvenil. Unha iniciativa para que o fútbol base continúe medrando na provincia de Lugo.